prazer estar aquí na biblioteca. Bueno, é emocionante a pura visión dos andéis cheos de libros, con esta variedade e esta fermosura así cromática, simplemente visual, é unha maravilla. Imos falar logo de Ramón Otero Pedrallo e do proceso tan peculiar e tan diferenciado, non? Que tivo de caer da burra, podíamos decir coloquialmente, non? Cando e como se meteu no galeguismo. Levoulle tempo, verdad? Foi un proceso así moi complicado, demorado, casi dunha madurez xa pasada, verdade? Antón Losada decía, a ver, tes 30 anos, tes que facer algo e tal. Ti, desa experiencia, como valoras esa tan tardía chegada? Bueno, a mí pareceme que a figura de Otero, na liña do que apuntas, é unha figura que precisaba ante todo tempo, non? Para tomar decisións, en canto que unha vez tomaba as decisións non era home que se desdixera, digamos, non? Das súas posicións, das súas posturas, e me parece que ata o final dos seus días demostrou que era un home absolutamente coherente, non? Con esas súas posicións. Entón, nesa liña, eu penso que hai que entender que Otero efectivamente tarda máis que outras figuras en posicionarse aberta e públicamente no galeguismo político, non? Porque eu penso que Otero, antes de máis, entra nun galeguismo cultural, intuitivo, non de inicio político, antes de entrar, e como el outros compañeros de viaxe, de xeración e demais, no nacionalismo político, non? Houve tamén, creo eu, unha parte así moi persoal nesa demora, non? De priorizar facetas da existencia, da vida, que ás veces cando nos dedicamos a investigar, non? Os bultos, as grandes figuras históricas do galeguismo e tal, non contemplamos o suficiente, non? Por exemplo, estou a pensar na relación tan intensa que ten coa nai, no tema de que casa con Josefina alá en Santander xusto neses anos iniciais das Irmandades, na preocupación por facerse catedrático, por ter a cátedra, etc. Como que había moitos estímulos que posto na balanza, non? É dicir, que fago? Me meto aquí, me comprometo totalmente xa na loita política, na loita das Irmandades, ou atendo primeiro pois, da profesión, de ganar o pan, de atender a familia, de crear unha familia, e como que eso tamén contribuiu, non? Moitas veces poñemos así as lecturas, e o proceso, e a centuria, e nos olvidamos do Otero persoa, que tamén... Non crees que hai unha componente tamén así persoal, de dicir, dou voltas, efectivamente, alrededor de min, pero ten que chegar o momento en que realmente diga, agora é o momento, non? De que eu me meta. Sí, eu concordo absolutamente. Ademais, hai que ter presente, se non me falla agora a memoria, que Otero participa das Irmandades da Abafala en canto que as cimeiras nacionais, as asambleas nacionalistas a partir da terceira, está na terceira, está na cuarta, e sucede que a cuarta está na antesala, ademais, da dictadura de Primo de Rivera, do golpe da dictadura, co cal iso tamén fai que el, neses encontros de ámbito nacional, tamén teña unha proxección limitada. Ese sentido non acompañou, vamos a decir, o contexto político. Sin embargo, pola contra, máis alá dos cantos de serea de Primo de Rivera en favor das linguas, entre aspas, regionais, etc., rapidamente se observou desde o nacionalismo, neste caso galego, que Primo era un perigo, non? Para a cultura, a idiosincrasia, a construcción nacional, en todo caso, de Galiza, e Otero, nese sentido, nese tempo de dictadura, se posicionou
se mantivo, digamos, posicionado coas irmandades non obstante, non? E, bueno, pois nesa orde de cousas xa el, home, digamos, con unha carreira profesional asentada, un home que tanto en canto a produción científica no ámbito xeográfico e histórico, sobre todo co tempo, e a nivel literario, que ia gañando, digamos, proxección social, non dubida en manter, non, ese posicionamento, non? Que eu penso que, recapitulando, é o central, non, da figura de Otero. A min pareceme tamén que se beneficia moito de certas, vamos decir, casualidades ou causalidades da súa época que permiten esa especie de espertar, dese eclosionar de Otero, non? Porque el, claro, non ten un papel relevante nas Irmandades da Fala, pero tampouco ten moito onde exercelo, non? E no momento en que está en marcha o Boletín Nós, no momento en que nacen as editoras tipo Lar e despois as Nós de Casal, e no momento en que se crea o Seminario de Estudos Galegos, unha persoa co perfil del, tan culta, tan formada, tan aberta aos aires, non, de renovación estética que había por Europa, pois aos movimentos simbolistas, a literatura de corte máis espiritual, as filosofías que discutían un pouco o positivismo e tal, dice, esta é a miña, non? Aquí é onde eu realmente podo achegar. E, de feito, de alguma maneira, o Otero posterior, ese Otero candidato indiscutible pola provincia de Ourense, polo Partido Nacionalista Republicano, o prestixio, o coñecimento, gáñao nesa, diríamos, segunda parte da ditadura de Primo, do 25 para diante, que é cando realmente eclosiona e é pois, unha novela por ano, libros de ciencia xeográfica, panoramas históricos, é dicir, hai realmente un intelectual que viña como quen di preparándose e que de repente eclosiona, non? Sen dúbida, sen dúbida. A sumar a isto, pois toda a súa produción xornalística, non? A importancia que tivo, digamos, e o despliegue que amosou, non? En todos os medios de comunicación cercanos ao galeguismo e non só, incluso no Heraldo, non? O caso de la Zarpa, non? Vinculado ao agrarismo, directamente a figura de Basilio Álvarez e demais, como efectivamente está absolutísimamente presente, non? A figura de Otero, non? E iso nos leva tamén, por outra banda, digo, ese epicentro ourensán a esas súas raiceiras probablemente que o vinculan, que o van achegando desde crianza ao galeguismo, non? E despois ao nacionalismo político, pero a partir dese galeguismo cultural, non? O caso de Marcelo Macías, o caso de Moreno, docentes cos que, bueno, pois fixo as súas primeiras saídas, máis alá despois das saídas familiares, fora do propio país e demais, que eu penso que contribuíron tamén a chegalo, por unha banda, a historia do país e, por outra, ao seu interese pola xeografía, non? E desas saídas viñeron tamén as contraposicións, non? Da Galiza en relación e o que é a idea da paisaxe, non? Que é algo a día de hoxe aínda moi moderna, é un concepto moi moderno, pois el comeza a traballar, non? Esa idea de paisaxe nacional que efectivamente contrapón con, bueno, pois a paisaxe de Castela, esas imaxes máis duras, non? Que el di frente ao verde do país. E aí entra probablemente tamén as lecturas, digo, entra en xogo as lecturas do Murguía, non? A través de Marcelo Macías, onde efectivamente se fala dese sustrato céltico de Galiza e esa súa querencia polo rural, non? Para el, a esencia do país está aí. Sí. E non crees que tamén hai, ás veces, un exceso de, por parte nosa, por parte das persoas que nos dedicamos a investigar ese período, de intentar buscar referentes moi documentados, filosóficos e tal, na formación e no desenvolvemento da maneira de pensar do Otero e esquecer algo que para min ten moita importancia nel, que é o plano persoal, as amizades. Non? Porque el establece amizades que son insobornables, non? Que duran, que atravesan a historia, que atravesan mesmo discrepancias puntuais nun momento dado. Por exemplo, a súa amizade con Ramón Vilar Ponte, a súa amizade con Ramón Cabanillas, a súa amizade con Roberto Blanco Torres, a súa amizade con Ángel Casal, non? Cando as trayectorias de Casal e de Otero no período republicano casi son diverxentes, non? O Casal cada vez máis escorado á esquerda,
convertindo a súa imprenta no foro onde publican todas as esquerdas compostelás, anarquistas, trotskistas, comunistas, socialistas e republicanos federais, e Otero, ao mellor, máis cara unha posición máis tradicional, dun galeguismo de corte máis confesional católico e tal, e, sen embargo, diste, pero gárdalle lei sempre, non? Ten como un vínculo persoal que lle permite manter un respeto exquisito sempre, non? Polo discrepante, que lle permite entender que, ao mellor, a fidelidade ao colectivo está por riba da diferencia persoal puntual. A pensar nesa asamblea, non? Onde o Partido Galeguista toma unha decisión en contra do que el propoñía, que era romper radicalmente con calquera trato co marxismo e tal, gana a postura de Suárez Picallo de que o Partido Galeguista vai dialogar coas forzas que despois crean a Frente Popular, e Otero di, bueno, eu o que decidades acatareino e aquí quedarei, non? Me parece que ten razóns ideolóxicas ou que ten razóns de fidelidade orgánica, sí, pero tamén un componente humano, persoal, moi claro, non? Dicir, creo que hai unha carta dele onde di é que eu non podía romper con Bóveda, con Castelao, con Antón Vilar Ponte, non podía deixalos na estacada, voume porque non facedes o que eu quero. Claro. Ao meu ver, Otero entende que as Irmandades da Fala e despois, coparticipando el da súa creación, o Partido Galeguista é o seu mundo. E el non pode romper co seu mundo. O seu mundo é profundamente galeguista. É, ante todo, Otero Pedrallo, un patriota galego, con independencia de que sexa un patriota conservador galego, non? E nesa orde de cousas, eu penso que ese común denominador entre Otero e un Castelao, un Bóveda, un Suárez Picallo, un Casal, un Víctor Casas, etc., é o que el aprecia máis e o que vai procurar que non rache ante todo. E se falamos en clave político-organizativa, ese común denominador se chama Partido Galeguista. Nesa orde de cousas, cando efectivamente no 35 pide a súa baixa Vicente Risco para despois dar lugar a unha dereita galeguista sen percorrido algún, porque efectivamente entende que o galeguismo non debe diría, luxarse con marxistas e participando de candidaturas conxuntas e demais, Otero entende que máis alá diso, aínda que el se di naquela mesma asamblea a terceira do Partido Galeguista antimarxista e se declara desa maneira, entende que non se pode marchar do Partido Galeguista pola súa significación, porque se ante todo foi algo, e foi moitas cousas, Otero Pedrallo foi un home que deixou sempre o ego a marxe, a diferenza de outras figuras referidas. Otero Pedrallo, eu penso que foi xeneroso en todo momento, foi un home sin medos, ao meu ver, non sei que opinas ti, que políticamente así se expresou unha e outra vez, xogándose a vida, xogándose o patrimonio, vindo dunha familia por ambas partes tan acaudalada, xogándose o tipo en todos os sentidos, seguiu mantendo unha fe firmemente galeguista, firmemente nacionalista galega, non? E nesa hora de cousas, aínda que seguiría igualmente tamén polo seu fondo humano, mantendo amizade con Risco, non lle daría cobertura, marchando el tamén. Sabes que creo eu que tiña tamén un alto sentido da exemplaridade, non? El chega tarde, moi maduro xa persoalmente, con 30 anos cumpridos, con unha traxectoria de moitas lecturas, de moitas viaxes e tal, e el de alguma maneira sabe que para un grupo de xente nova onde están Xurxo e Xaquín Lourenzo, onde están outros rapaces ourensáns, onde aparece a mocidade que se move no Seminario de Estudos Galegos e demais, o que el faga, o que el diga, o que el propoña e o que el dispoña, de alguma maneira, non é só unha cuestión persoal, particular, individual, senón que ten, vamos dicir, unha incidencia, non? E el, hai moitos textos onde revela un enorme entusiasmo, unha enorme alegría así íntima, por ver que esa idea de 4 tolos ao principio, que foron as Irmandades da Fala, e ese proceso que el viviu tan traumáticamente, en certo sentido, non? É dicir, dando tantas voltas alrededor de sí, como en apenas unha década,
estaba dando paso a unha floración extraordinaria, non? Unha cuestión que moitas veces deixamos a marxe do repaso da figura de Otero Pedrallo é o seu papel á fronte do Partido Nacionalista Republicán de Ourense, non tanto no nacemento como na propia vida, a fronte como presidente non da organización no día a día. Non? Ao meu ver, é un ensaio o que realiza Otero naquelas eleccións municipais previas ás Cortes Constituíntes do 28 de xuño do 36, nesa campaña que se presenta ao Partido Nacionalista Republicano Ourensán, e lle serve para o que logo será a súa candidatura como posível deputado nas Cortes Constituíntes de xuño do 31. Non sei como ti tamén ves o que foi aquela campaña nas municipais do 31, na primavera, e o lanzamento do Partido Nacionalista. A min aí ese proceso que desemboca na aparición deses pequenos grupos ben provinciais, ben incluso comarcais, galeguistas, antes do nacimento do Partido Galeguista, pareceme moi interesante e que non está suficientemente coñecido, non se profundizou moito nel. Porque claro, aí hai unha discrepancia de fondo na Asamblea da Coruña entre o sector do nacionalismo irmandiño que aposta pola orga, con Casares Quiroga, e ese outro sector, onde está Castelao, onde está Risco, onde está Otero Pedrallo, que di, non, con ese republicanismo de Casino e tal, non. Entón, claro, aí, por un lado, dis, pois ben está o que ben acaba, no sentido de que, efectivamente, durante ese ano e pico, madurou organizativamente e ideolóxicamente o nacionalismo para chegar a constituirse como un partido de carácter democrático, con un partido con afán de chegar a ser un movimento de masas, non unha minoría rectora como un pouco era o esquema da ING risquiana do ano 22 ou 23. Pero, ao mesmo tempo, ben está o que ben acaba, pero tamén produciu, creo eu, un retraso enorme, un ir a remolque do nacionalismo galego, do galeguismo, nese momento histórico onde se estaban decidindo cousas tan importantes. E o mellor, seguramente, Otero Pedrallo, co seu PNRO de Ourense, foi o que mellor safou, xunto con Castelao, en Pontevedra, porque, por exemplo, na provincia de Lugo, o conto xa non foi igual, e de alguma maneira o galeguismo pagou durante todo o período republicano esa debilidade estrutural, verdad? Na provincia de Lugo non atopaban candidatos, nas eleccións do ano 33 case hai que votar mandos de Pontevedra, do Pedro Basanta e máis do Álvarez Gallego para ter un cabeza de lista sentado. Entón, bueno, efectivamente, hai un momento, pero eso, que ao final a contribución do Otero é moi importante porque pon en riba da mesa, casi visualiza por primeira vez a posibilidade de converterse nunha forza de peso. Sen dúbida, sen dúbida. A mí a impresión que me dá nese sentido é que, ante todo, inda que o miramos desde hoxe e non sabemos ao 100% a falta de algún documento que nos pudera, digamos, encamiñar cara ao que vou comentar, mas é como se programara aquela dinámica política onde unha constelación de organizacións nacionalistas se crean a partir do que eran as asambleas locais das Irmandades da Fala, onde for posible, e foi posible, para testar e probar o potencial que podería ter o que logo acabou sendo o Partido Galeguista. De tal modo que nace o Partido Galeguista entre o 5 e 6 de decembro do 31 con unha bagaxe que, aínda que non fora propia nominalmente, en canto que non foi o Partido Galeguista o que se presentou ás municipais, si partidos fundacionais do Partido Galeguista. Sí. E claro, cando nace o Partido Galeguista conta con 2 deputados, efectivamente o caso de Otero e o caso de Castelao, con unha campaña previa
tanto nas municipais como logo xa o 28 de xuño do 36 a nivel estatal, co cal esa proxección que se lle deu a partir desas dúas campañas a estos candidatos e outros, bueno, pois foi clave para comprender, ao meu ver, o éxito que tería o Partido Galeguista en canto que integración de non poucas persoas frente ao que viñan sendo até 1931 a afiliación das Irmandades da Fala, que non chegaba ás 700 e poucas persoas, como ben ten analizado no seu momento o noso querido amigo Xusto Beramendi. Entón, nesa orde de cousas, ese Partido Galeguista que en apenas 4 anos e pico, se queremos 5, sobrepasa os 5.000 afiliados, só se pode entender a partir dese ensaio previo e, naturalmente, unha militancia que arreo vai traballar xa nese tempo e período propiciatorio que será a Segunda República. Aí un pouco o contradictorio, o paradoxal é que ese medre ou esa consolidación ten en Otero Pedrallo, en certo sentido, unha víctima, non? Porque o seu papel é moito máis influente e decisivo no período 31-33, cando é diputado, cando, de alguma maneira, personifica, non? Esa liña que quere ser moi integradora dun gran abanico, diríamos, ideolóxico, de posicións moi diversas, de grupos que confluíron efectivamente en decembro de 31 para crear o partido, pero claro, a propia evolución do réxime republicano, que hai unha crecente polarización política, onde hai defeccións grandes como o tema do plebiscito, non? A actitude de Casares, poñendo peros e trabas e requisitos leoninos e tal, eso fai que tamén a tendencia esquerdista dentro do partido medre ou polo menos o afán de confluir con outras forzas políticas do espectro da esquerda estatal, socialistas, republicanos, etc. E Otero aí nesa dinámica é onde realmente vai quedando, non, un pouquiño en segundo plano porque non comparte ou non é capaz de asumir esa estrategia nova que nace basicamente da Asamblea do ano 34, verdad? Cando se redefine despois de perder todos os diputados, que, por certo, non sei onde lín últimamente, que se facía así certo fincapé, a derrota do Partido Galeguista nas eleccións de novembro do 33, cando ganan as dereitas, cando gana a Rus e máis a CEDA, pero claro, o Partido Galeguista perde diputados, pero gana en votos. O sea que, de alguma maneira, cando se analiza ese resultado de novembro do 33, un non pode chegar á conclusión de que malo fixeron, que foi un batacazo pola perda. E a perda tiña moito que ver co sistema electoral, de lista de maiorías, de lista de minorías, de premiar as coaligacións. O Partido Galeguista vai prácticamente só a esas eleccións, porque rompela con Casares Quiroga e demás, non? E aí Otero empeza, por dicirlo así, un momento de crepuscular dentro do que sería a primeira liña, non, do partido. E aí é onde aparece Castelao, creo, non? Onde Castelao realmente é bóveda, ese tándem, consolida ese papel conductor, director, que vai levar, bueno, pues, ao éxito das eleccións de febreiro de 36, ao éxito despois da convocatoria do plebiscito, e a min o que me parece máis salientable do Otero é que, a pesar de todos os pesares e dos seus matices e das súas discrepancias, no momento da verdade, que cando hai que empurrar para que se aprobe o estatuto e para mobilizar a poboación que vai a votar e que vote sí, el pon aí a carne no asador, a pesar de todo. Sen dúbida. Dúas cuestións apuntaría ao fío disto. Por unha banda, o grande derrotado dese revés electoral de novembro do 33 para o Partido Galeguista, a partir desa decisión que se toma en Asamblea Extraordinaria no 33 de ir en solitario, o grande derrotado é quen propón a tese de ir en solitario, que é Vicente Risco, non? Desde unha perspectiva electoral, non digo desde unha perspectiva político-ideolóxica, pero desde unha perspectiva electoral non funcionou. É casi o esgotamento desa fórmula. Totalmente. Entón, a mí me dá a sensación que a partir de aí se legitima xustamente a posición da que, non participando políticamente e, sobre todo, ideolóxicamente Otero, sí que vai a entender que é a que lle dará réditos ao Partido Galeguista, que ha de, efectivamente, máis alá do seu antimarxismo de Otero, a da confluencia, que logo acabará dando lugar á Frente Popular, o que é o Partido Galeguista nese marco, non?
A partir do cal, o Partido Galeguista vai outra vez contar con representación e aínda acrecentando, digamos, unha acta, non? A cuestión é que hai un segundo tema que xustamente para poñer o foco garda relación co feito de que non rompendo co Partido Galeguista Otero Pedrallo non só vai participar da campaña do 36, modestamente, mas está aí, senón que mesmo se presenta como candidato internamente no Partido Galeguista para ser un dos candidatos, neste caso, concretamente por Ourense, do Partido Galeguista naquelas eleccións, que é unha cuestión que apenas comentamos e referimos. Que sucede? Que internamente no Partido Galeguista, dado que o Partido Galeguista foi medrando en cadros, en todo caso o tempo foi permitindo que novos cadros, no caso de Ourense particularmente Alexandre Bóveda, demostraran a súa valía, bueno, pois fixo que na votación que se realiza no seo do Partido Galeguista, Otero Pedrallo queda de noveno, cando efectivamente a Frente Popular só admite 5 candidatos do Partido Galeguista. Iso implica que Otero queda a marxe. Volve deixar os egos a marxe e participa xustamente na campaña, ata onde el pode chegar a nivel ourensán, el participa, incluso fora da provincia, participa nalgún acto, nalgún meeting e demais. Eu penso que iso é clave para comprender a Otero na súa xusta medida. Ben, e chega ese momento tan tremendo, non? Tan tráxico, tan influente da guerra. Bueno, aí Otero realmente hai algúns que tenden a identificalo con unha posición de apoio ao bando sublevado, polo seu catolicismo, polo seu conservadurismo e tal. Eu creo que compre, non, insistir moito en feitos que son evidentes. O primeiro é que vai ser depurado, que vai perder o posto de traballo como profesor, como catedrático de instituto. Eso o primeiro. O segundo é que a institución que el presidía nese momento, que é o Seminario de Estudos Galegos, que vai ser rapinada e desfeita, el vai intentar, xunto con don Xesús Carro, o sacerdote, salvar o posible dese espolio e dese naufraxio, pero sobre todo vai manter unha actitude de dignidade absoluta, negándose a abenzoar ou colaborar cos que pretendían darlle unha volta, diríamos, resucitar o seminario cuns fins ou cunha orientación totalmente distinta a previa, non? A fundacional do seminario como entidade estudosa de Galicia cunha significación claramente galeguista. E despois aínda aí me parece un terceiro elemento así, non? Neste repaso desa actitude digna de resistencia de Otero Pedrallo é esa negativa que mantivo mesmo no momento en que moitos o presionaban para que fixese ese aceno, de solicitar unha especie de rehabilitación, de perdón, por parte das autoridades educativas do franquismo para poder optar á cátedra que finalmente despois gaña na Universidade de Compostela no ano 1950. Non? Para mí esas tres cuestións son moi demostrativas desa rebeldía íntima e desa rebeldía pública de Otero Pedrallo frente á ditadura de Franco e frente a ese bando que efectivamente podía ter a coincidencia da defensa do catolicismo e tal, na apariencia, pero Otero Pedrallo era suficientemente listo para saber que o sentido religioso que el defendía, e como a él moitos outros galeguistas católicos, Ben José e outros máis, non tiña absolutamente nada que ver con ese nacionalcatolicismo non desaforado, esa xerarquía católica que inviste eso de cruzada, etc. Entón, nese sentido, me parece unha actitude moi valente que non sempre se pon de relevancia como debera, como dicindo, bueno, pero no fondo el tamén estaba no bando que gaña a guerra. Eu creo que non. Non, en absoluto. A espiritualidade de Otero, igual que sucede con Alexandre Bóveda, é unha espiritualidade que está moi lonxana
e que mesmo poderíamos decir é contraposta aos valores do nacionalcatolicismo que auspicia o golpe militar do 36. E eu penso que hai que ser moi contundentes con esta cuestión para sermos xustos coas figuras que estábamos abordando e particularmente coa de Otero Pedrallo. Inmediatamente antes do golpe militar no país se dá un proceso extraordinario de movilización social en clave autonomista en favor do autogoberno, co que eso implicaba naquela altura. Todo un proceso inimaginável na actualidade, inimaginável. E hai que decir que o que vai ser ese nacionalcatolicismo fixo campaña contra toda dinámica pro-autonomista impulsada polo Partido Galeguista. E desa campaña, esta última, en clave de construcción nacional, Otero foi unha figura central. Entón, se algunha dúbida tiña, desde esa perspectiva mesmo espiritual, Otero, que eu penso que non a tiña, ao respecto do que ambos modelos podían representar, quedou moi claro diante desa campaña, sobre todo de febreiro do 36 a xuño do 36, onde estaba cada quen. E eu penso que nós debemos de facer esa lectura, me parece a máis rigurosa, non? E, en consecuencia, a correcta. Entón, nesa orde de cousas hai que comprender, como ti ben apuntas, que efectivamente Otero fora apartado do seu posto de traballo e que fora sancionado con 10.000 pesetas da época, que non era precisamente pouco, e xogándose o físico, e xogándose as súas propiedades e, digamos, a súa posición. Aí, para mí, vamos, un momento admirable da trayectoria de Otero é cando el, no seu íntimo, toma a decisión de desafiar as prohibicións, non? As prohibicións de uso público do galego en contextos onde hai certa ceremoniosidade, certa ritualidade e tal. Entón, a inauguración do monumento a Lamas Carvajal en Ourense, ali no Posío e tal, con toda a xerarquía falanxista, usa o galego en público para falar da poesía de Lamas, para reivindicar a beleza da lingua galega e tal. Vai ao Espolón a Padrón a conmemorar a Rosalía, con prohibición expresa do gobernador de turno de usar a lingua galega, dille que sí, que tranquilo, que non vai pasar nada, usa o galego. O ano seguinte vai Cabanillas, que lle celebran a non sei que aniversario, un velliño xa entrañable Cabanillas nese momento, e Ramón Otero Pedrallo volve a utilizar públicamente ali diante dunha multitude, que hasta se conta a anécdota pavera, non? Dice, que ben fala este home, dixo un paisano a outro, e outro contestoulle, que ben fala e que pouco se entende. Esas arroutadas de valentía de Otero, eses desafíos, non? Que en calquera outra persoa podían conducir a unha traxedia, podían supoñerle e tal. El, de alguma maneira, debía sentir que el estaba ben parapetado pola parte, chamémoslle, relixiosa eclesiástica, non? Que tiña vos valedores, tiña a Quiroga Palacios, todo un cardenal, tiña personalidades que nun momento dado podían sacalo do apuro e decir, como vai ir preso Otero Pedrallo, como ides meter en Chirona os franquistas a un home católico, devoto, amigo de toda a Igrexa galega e tal. Pero, ao mesmo tempo, atrevíase, non? Forzaba a máquina, é dicir, daba eses pasiños. Entón, claro, para a xente nova que nos anos 50 non coñecera, nin sabía, nin tiña por onde mirar que fora o Partido Galeguista, quen fora Castelao ou quen fora Suárez Picayo, ver esas actitudes así, dese aplomo, desa decencia, desa honestidade, desa valentía, tiña que ser valiosísimo, non? É dicir, un exemplo vivo do que sería decir, non, temos dereitos, non? A liberdade persoal ten que estar en contra de tal. A mí me parece moi admirable eso. Sen dúbida, eu sumaría nesa orde de cousas as seguintes cuestións. Por unha banda, dentro desa dinámica de desafío, non? El, antes de que se falara da memoria histórica, xa realizaba a memoria histórica en relación aos tempos inmediatos, digamos, non? Ao seu tempo, cando, por exemplo, se edita en Bos Aires, nas edicións Galicia, non? Do Centro Galego, O libro dos amigos. Iso é un desafío, porque que fai?
máis alá do que é ese título, unha lembranza dun tempo que foi barrido polo fascismo e se fai unha enumeración dunha serie de amizades onde boa parte delas non están ou de vivir non viven na Galiza, fican xustamente no exilio, non? E fala, o caso, por exemplo, do seu gran, vamos a decir desa maneira, editor nacional, non? Ángel Casal, bueno, que decir, non, desa lembranza, como tantas outras que están nese libro. Torres e tantas outras Tremendo. víctimas directas. Exacto. Logo, vinculado a isto, en relación ao homenaxe no poesío a Lamas Carvajal, cando pronuncia a palabra e o nome Alexandre Bóveda, que está facendo Otero Pedrallo? Sou unha persoa indocumentada ou moi valente, e Otero era isto último, e un home dun compromiso galeguista extraordinario, podía, nun acto público, en galego, lembrar en plena cidade de Ourense a figura daquel que fora asesinado con 33 anos, Alexandre Bóveda. E efectivamente o fai, porque na liña do que comentabas, procura en todo momento Otero manter viva a memoria e procura trasladarlle aos máis novos e as máis novas a memoria do que foron e do que poden volver ser, do que pode volver ser o país, non? En clave nacional, en clave netamente galega. E entón, quizáis, a súa interpretación, a súa fe religiosa, a súa espiritualidade, tamén debe estar presente a hora de comprender esa actitude. Valentía, sí, mas probablemente tamén a idea de que, habendo un alén, bueno, pois el marcharía ao alén e estaría donde, como dirían en Portugal, os principais bultos do galeguismo e todos os bos e xenerosos do noso país, non? El entendía probablemente que pagaba a pena ese risco pola memoria dos ausentes. Bueno, pois en todo caso, habería que decir que Otero é un referente que vai estar sempre aí por esa maneira que tivo de deixar un xeito de ollar o país, de ollar a historia do país, de ser optimista, de pensar sempre nesa prosperidade, nesa liberdade, nese avanzo do nivel de vida e o nivel cultural do país, non? Soñar con esa Galicia mellor. E eu, como me dedico tamén á docencia e me atopo co problema de que a súa lectura por parte das xeracións actuais máis novas, non? Da xente que está nos institutos, pois é certamente dificultosa porque carecen de moitas das referencias ou do coñecimento, de moitas das figuras, dos procesos históricos que Otero, de alguma maneira, utilizaba como material para facer a súa obra. Pois eu creo que Otero necesita, máis que outros autores, seguramente, un achegamento guiado. Eu, nese sentido, creo que é un continente por redescubrir unha e outra vez para as xeracións futuras que veñan no país. É absolutamente, a súa vez, reivindicable a figura de Otero, non? Polo que viñamos dicindo, é unha das figuras máis completas e máis monumentais do galeguismo clásico, diríamos, non? Otero, nesa orde de cousas, desde a perspectiva da actualidade, incluso no nivel político, debe ser reivindicável por aquela presenza como intelectual comprometido no nacionalismo galego que non só produce ao servizo do país, ao servizo da maioría social, en canto que procurar a redescoberta ou a descoberta do propio país a nivel xeográfico ou histórico, senón que a súa vez se compromete cun proxecto político, fose primeiro o Partido Nacionalista Republicano Ourensán, fose despois o Partido Galeguista, o mesmo seu traballo na clandestinidade, para que efectivamente o autogoberno fose unha realidade, non? O autogoberno do país, e nesa orde de cousas xa nos gustaría, digamos, contar na actualidade pois con figuras equiparables a Otero, non? Cando, ademais, falamos desa figura xenerosa que non cultiva o ego e que de maneira transversal, non? Tende pontes e actúa como un vaso comunicante de distintas realidades ao redor, non? Do Partido Galeguista, como vimos de comentar. Ti que obra recomendarías ao teu alumnado
reler de Otero ou achegarse a ela para tirarlle así zume? Bueno, pois sen dúbida comezaría co libro dos amigos, porque o libro dos amigos efectivamente vai facer que se familiaricen con toda a relación de galeguistas que foron íntimos colegas de Otero e, por outra banda, van a achegarse a unha historia fundamental, unha parte da historia fundamental do país, non a través do libro. Non sei nesa orde de cousas, pois ti que obra lle recomendarías ao teu A alumnado? min encántame que lean, aunque sexa por fragmentos, Os camiños da vida. Azarosas como los destellos que reflejaban todas las esperanzas, todas las íntimas realidades de Galicia na súa peregrinaxe polo mundo. E por eso, cando 7 de xaneiro de 1950, aquel van de Piñeiro de Beiramar, coroado polos dous das musas e polos dous da santidade, caeu en Bos Aires vencido, parece flou en todo Atlántico, non só no Atlántico percorrido directamente con as rosas